Bueno, pois así nos reciben en Pereiro de Aguiar, señor Luís Menor, encantados de estar con vostede aquí, a xente do redor, porque imos presentar o número 14 desta revista, así que lle damos as grazas por ese recibimento tan cálido. Que significa para o Pereiro? Estémonos aquí, recibir a cultura da xente do redor. Bueno, pois a verdade é que para o Pereiro supón pois unha inmensa alegría, non? De que a nosa oferta cultural que tratamos de que cada vez sexa máis amplia, pois se enriquezca cun evento desta naturaleza tan consolidado, tan importante na nosa provincia, e polo tanto esperemos que dende xa o Pereiro conforme ese universo que ten xente de arredor. Moi ben, está comezando o acto, isto vai estar cheo dentro dun momentiño, pero vostede por as súas obrigas na Diputación vai nos ter que abandonar na mitade do acto seguramente, non? Sí, hai cousas que facer, verdade? Sí, hai cousas que facer, efectivamente, sí, pero bueno, eu non quería perderme sobre todo o recibimento, a acollida, quedan en moi boas maus porque queda con prácticamente todos os membros boa parte do equipo de goberno e con concelleiro de Cultura a cabeza e, por lo tanto, o importante é o acto e o apoio, pois aquí está incontestable neste primeiro momento, no momento de recibimento. Bueno, a importancia da cultura, señor Menor. Que é a cultura dun pobo? Bueno, pois a cultura dun pobo, sin dúbida, é a súa sinal de identidade. E máis nun pobo como o galego, onde temos lingua propia, onde temos unha cultura, unha historia, unha tradición e un importante patrimonio cultural de todo tipo, sin dúbida ninguna é un elemento esencial, un elemento que nos define, que conforma a nosa personalidade, e xa digo, tendo ademais, é fundamentalmente un vehículo cultural de primeiro nivel como é a nosa lingua, pois desde logo é algo a preservar, a engrandecer, en definitiva, é algo que temos que apoiar. Todos os membros da xente do redor, moitísimas gracias. Nada, moitísimas grazas a vostedes por acollernos, por vir a visitar o Pereiro, porque desde logo esperemos que non sexa a última vez e que disfruten ademais deste entorno maravilloso, tanto a súa gastronomía, que sei que van a facer, como despois da súa natureza a través desa andaina que van a realizar a carón do Encoro de Cachamuña, que é super visitado por moitísima xente, é un espazo único que temos que apoiar en valor. Imos disfrutar de toda a beleza do entorno. Moitísimas grazas. Moitísimas gracias a vostede. Vai, meu amor, polo río abaixo, vai o meu ben, polo río abaixo, vai a barquiña pola beiriña da vía do tren, polo río abaixo, vai, meu amor, polo río abaixo, vai o meu ben, polo río abaixo, vai a barquiña pola beiriña da vía do tren. Polo río abaixo vai o meu ben, polo río abaixo vai a barquiña pola beiriña da vía do tren. ¡Aló, vai! Aplaudidosme aí, chicos. Maravilloso. Qué ben. ¡Bravo! Sí, la he pasado muy bien, gracias por la invitación. Ha sido un placer estar aquí, rodeado de personas tan especiales como todas las personas que se encuentran, y espero que en la próxima actividad poder incorporarme y participar junto con ustedes. Muy bien, amigo de Belio, que ya sabemos que en esta casa Sí. queremos mucho a Belio. Y, Sí. y bueno, enhorabuena. Gracias. Evelio, cada número que hacemos, ¿qué significa? Significa una expansión de la cultura, de la fraternidad, porque la literatura es fraternidad, es el ansia de compartir lo indestructible. A fin de cuentas, la literatura es una forma de no querer desaparecer en el tiempo, y explayar estos afectos hace que consigamos ese fin en este presente. Muchísimas gracias. Gracias a ti, siempre, por tu sensibilidad y valoración. A Gracias, ustedes Evelio. por la amistad, por ese puente extraordinario tendido entre la cultura cubana y Galicia, que somos una misma cosa. Así. Gracias, Marina. Gracias a ti. Rematada a presentación do
número 14, Abelino. Noraboa. Rematámosla novamente. Xa viches que foi un éxito absoluto. Absoluto. De xente, de público, de amizade, de cariño. Que agradecemento temos tan grande que facer a Pereiro de Aguiar, A Pereiro, viva a Pereiro de Aguiar. ao seu alcalde, ao concelleiro de Cultura, as concelleiras que nos acompañaron e a todos os autores, a Abelino Pazos, que veu desde Castrelo, a Masi, bueno, aquí isto de nombrar a uns fai que igual nos esquecemos de algún, pero todos están no noso corazón. Bueno, menudo paseillo se meteron a Berta e o Andrés, tamén hai que decir. Por primeira vez, as nosas metades, aí, que bonito. Esta foto sí que vai ser histórica. Vai ser histórica, vai ser histórica. Sacar a estos dous costa moito, Bueno, yo tengo un fillo, Abelino JR, sempre aí, pendiente de todo. Aí está, vendo que non falle nada. Esto está pendiente absolutamente de todo, absolutamente. Sí. Bueno, as nosas azafatas, aí están atentas a todo. Azafatas, poetas, creadoras Maravillosas. e amigas. Amigas, maravillosas. Noraboa, querido director. Noraboa a vos. Noraboa a esta xente. Para nós é moi doado con esta xente, verdad, María? Sí, é certo. Gracias. Apolo 15. Apolo 15. Apolo 15. Fenomenal, señoritas azafatas. Muchas gracias. Todo genial. ¿Qué tal? ¿Todo bien? Todo bien. Moi ben. Moita Que xente se nos dé maravilla. e moito, exprese moito cariño entre todos. Eso é importante. ¿Qué se siente ahora después do 14? Vamos a polo 15. Vamos. Faltaría más. E con este ambiente festivo total, co himno da nosa rianxeira, decímoslle xa adeus a presentación do número 14 da revista Nós, a xente do redor, como sempre, foi un éxito. Damoslle as grazas ao Pereiro de Aguiar, que nos acolleu con todo a garimo, o seu alcalde, as súas concelleiras, o seu concelleiro de Cultura, e, bueno, foi un auténtico placer, algunha xente xa se foi, pero houbo corazóns que latiron o mesmo son, eso é o que queremos coa cultura. Deica sempre, amigos, imos polo 15.